Nos somos unha forza política nova, Espazo Común, que xurdimos hai un ano, acadamos representación en varios concellos desta provincia e nesta ocasión presentámonos ás eleccións autonómicas en coalición pues, con Recortes Cero, cos Verdes e cos municipalistas. O noso obxectivo principal é unha defensa pois, do futuro desta provincia, do futuro de Ourense. E que mellor para exemplificar o que temos aquí. Este cartel aí atrás anunciando unha inversión de un polígono industrial tan necesario nunha zona como a Verín e nunha provincia como a nosa, e o que vemos é o cartel, toxos, xestas e abandono. Nos o queremos é lanzarlle un discurso de esperanza e de futuro a toda esta comarca e a toda a provincia de Ourense de que o futuro pasa por ter decisión política e por ter influencia política. Para iso estamos nós, un grupo que non ten outras ataduras máis que con esta provincia de Ourense. O verdadeiro voto útil da xente de Ourense, da xente desta provincia, ten que ser pois, con Ourense, coa nosa provincia. A política industrial de Galicia nos últimos anos é inexistente, non a hai. Pese a termos as competencias en Galicia, termos competencias en política industrial, vémolo aquí. A política industrial consiste en anuncios e peches. A realidade son os peches das empresas, a realidade é un rural que temos abandonado nesta comarca, a auga e o viño, non acaban de arrancar como deberían. Temos outros recursos como o Parque do Invernadeiro, que aínda que está pois, no outro concello, como de Vilareño de Conso, a auténtica entrada é esta, e non se aproveita pois, desde o punto de vista turístico, de turismo ambiental e turismo verde, como se debera aproveitar. Entón, pois, o eterna cantinera de sempre, temos, pero o que temos o abandonado. E iso só pode cambiar con decisión política e cunha forza que faga valer o peso de Ourense en Santiago, que é onde se van tomar parte destas decisións. E iso só pode facer unha forza como a nosa. Por qué? Porque as outras, tanto o PP como o PSOE, cando cheguen ali, van pesar moito máis os de Coruña, os de Pontevedra, os da fachada atlántica, que non os de Ourense. Por lo tanto, os de Ourense quedaremos para qué? Para recoller as migallas. E iso é o que ten que cambiar. Por iso que o verdadeiro voto útil dos ourensans é para aquelas forzas políticas como a nosa que non teñen outras ataduras e que podemos petar encima da mesa onde se toman as decisións. Pois mire, vémolo a raíz desta pandemia en algo esencial, no tema sanitario. Digo máis, no tema sociosanitario. É dicir, vemos como falamos e nos gabamos de que temos unha asistencia sanitaria das mellores do mundo, pero vemos que nun momento no que se pon a prova o sistema colapsa. Porque quizáis hai que pasar dun modelo de atención sanitario a un modelo de saúde pública, no que teña unha importancia fundamental a prevención. Hai que reformar o sistema de atención primaria, o modelo de atención primaria, e hai que apostar por un modelo sociosanitario de atención aos nosos maiores público. Aquí Verín e esta comarca necesitan un centro de maiores de carácter público. Para que? Para evitar seguir perdendo poboación e para xerar tamén postos de traballo de cercanía de mulleres e de homes que sexan daqui e que traballen aquí. E ao mesmo tempo que teñamos os nosos maiores atendidos como é debido, con criterios de calidade.